Bienvenidas a Pingando. Eu son Laura, jornalista, e invito a aprender junto a mí todo lo posible sobre el ciclo menstrual. Si quieres contribuir a que este podcast se siga haciendo desde un, euro a un mes o entrar en un club de lectura exclusivo, puedes hacerlo a través de Patreon. Hola a todas y bienvenidas un día más a estas entrevistas. Hoy estamos con Nevarros, a quien conoceréis por la canal de YouTube, y por los seus Libros, 19 poemas para un virus 19 e identidad. Ola, ne, moitas grazas por estar aquí. Ola, obrigade eu polo convite. O primeiro que te quería preguntar é pola túa relación coa literatura, porque primeiro na túa canle falas principalmente de libros e, e ademais agora pois escribites un poemario e unha obra de teatro. Entón, eh, de onde crees que ven todo este amor pola literatura e que te aporta a ti persoalmente? pois empezamos con unha pregunta moi ampla e <laughs> eh, moi difícil de responder tamén. A ver, eu penso que todo este amor da literatura venme moito de que desde crianza a min sempre se me educou dun xeito en que os libros para min era algo moi atrativo, un lugar onde había moitas historias, moitos mundos, onde a chegarte tamén pois coñecer outras cousas diferentes, E xa, desde crianza, eh, fun a moitas actividades, contadores de historias, eh, lía moitos libros, a miña familia sempre me levaba a bibliotecas, que é algo moi importante, un lugar onde se fan moitísimas cousas xeniais, e que é xenial ter acceso, que ás veces non o pensamos, a tal cantidade de libros gratis. E, tamén un pouco o teatro é outro xeito de literatura, que ademais eu escrevo teatro, Eu desde crianza fun actividades ben de música cun cu pouco de teatro ou directamente de teatro Entón para min a literatura é algo que forma parte da miña vida E que sí que é certo que teño un canal en que falo principalmente de literatura Ese canal apareceu un pouco porque como a min xa me gustaba a literatura, en concreto a literatura galega Interesame moitísimo, desupeto houve un confinamento que isto xa non hai que explicarlle xa ninguén, xa sabemos todos. Eh, a xente que estábamos estudando, e sobre todo a xente que estábamos estudando segundo de bacharelato e preparando a Sabau, non tiñamos moitas veces ese reforzo do profesorado ou mesmo da propia clase para aprender dun xeito interativo, que é o único xeito que me funciona a min para aprender. Entón, abrín ese canal de YouTube para explicar a literatura galega que entraba na Sabau, porque era o que eu, máis ou menos, controlaba un pouco, do que gostaba e tamén me serviu un pouco para manter contacto co mundo exterior durante a pandemia. Que pasa que agora o teño aberto a falar de recomendacións de libros e máis cousas. E bueno, despois tamén publiquei dos libros. Sí, é eh, eh, que realmente o que distas, bueno, as bibliotecas que sí que son espazos eh, moi moi guais, pero ademais creo que influe moito que vende crianzas Eh, iso, xa se incorpore a literatura na nosa vida porque moitas veces eh, sí si que escoito isto de ah, como podo facer para que a miña crianza lea? pois mm, tendo eses exemplos a, a seguir e que non se xa, digamos, algo illado senón que se xa algo habitual e continuo na túa vida Claro, é que eu, para min, era o máis cotiá ir, lembro concretamente, os Benres, a biblioteca, e levar libros emprestados, eh, que a miña familia tamén levase, que tamén lesen, claro. e que os comentásemos na casa. E tamén é moi importante isto de que non se vexa como unha obriga. Porque moitas veces, é, eh, por exemplo, nas escolas, obrigamos a ler este libro, tes que lelo si ou si, tes que facer un exame que prácticamente memorística sobre o libro. Eu penso que moitas veces é certo que o profesorado se ve obrigade a iso, mas non é o mellor xeito de intentar que a xente Não. lea e que o faga realmente, porque vese claramente, eu leo e tiña moitas compañeres que tamén lían, e cando nos mandaban ler un libro obrigatorio era como pff, que mal. Claro, é que era xusto que ia dicir, porque eu tamén eh, leo moitísimo. Eh, sí que podo lembrar algún libro obrigatorio que me gustase, pero a maioría eu pasaba o mal lendo Entón, para unha persoa que nin sequera lle gusta a lectura, non, non creo que sexa xa o mellor xeito de achegala. A ver, eu teño sorte porque a min gustanme bastante os clásicos, e gustanme cousas como bastante aceptadas polo sistema educativo. Tamén. Entón, pois como que non era tan difícil ler eses libros obrigatorios, mas o feito de saber que ia ter un exame despois, que ia ser puramente memorístico, xa me botaba para atrás de ler. Eu lembro de ter etapas en que sabía que ia ter un exame dun libro e de ler moito menos que o resto do ano. Por exemplo, eu unha vez tive que ler Frankenstein, que é un libro genial para ler a mi flipame. E é que... un dos meus favoritos tamén. Si, <laughs> eu cando lín gustoume, de feito gustoume tanto, que eh, penso que fora Frankenstein que o lera dúas veces, cando eu son unha persoa que case non lee ningún libro dúas veces, porque bueno, personalmente gustaba máis ler unha vez e xa mm. e no exame aprobei cun 5 cando era un libro que me flipara e que eh, estivera falando coa miña familia unha semana de <laughs> entón realmente isto non mide se lees o libro ou non moitas veces yeah. Totalmente eh, sobre, o... bueno, sobre a túa obra Identidade eh... Falas mucho de que para ti supuso crear un referente, eh, porque no ostibeches. Eh, creo que también va muy relacionado con esto de ter referentes, eh, no tema dar lectura. Entonces, eh, pues hizo que me contes un poco la importancia de dos, dos referentes eh, para ti. Pois eu penso que ao final cando vamos construindo a nosa identidade, calquera de nós, Vamos facendo en base a referentes eh, En base ao que vivimos no noso entorno Se somos capaces de vernos reflectides en alguén Vai ser moito máis doado que se non temos ninguén que pasase por algo semellante Pasa con calquera cousa, pasa con calquera mínimo problema Se tites alguén que coñeces que pasou o mesmo problema que a ti xa te sintes máis apoiade, incluso con cousas que non son problemas. Eu, por exemplo, son unha persoa trans, que isto non é ningún tipo de problema, simplemente a miña identidade. Eu, cando era criança, non sabía que eu era unha persoa trans porque non había referentes nin nos libros que lía, nin nas series que vía, nin, nin nos filmes, nin na miña realidade en xeral. Entón, eu sabía que era unha persoa que non encaixaba moito, había certas cousas que non sabía moi ben como explicar, mas que nunca lle podía chegar a poñer palabras, porque non existían na miña realidade, non era capaz de nomealo. Entón, chegou un momento en que si sí fun capaz de, bueno, fun coñecendo xente, socializando máis, sobre todo tamén eh, tendo máis acceso a internet e a redes sociais, que moitas veces onde está a información deste tipo, por desgraza, porque ás veces falta nos centros de ensino, e fun descubrindo o que eran as persoas trans, fun coñecendo a persoas trans, e fun aprendendo máis sobre esta etiqueta e a base de ter eses referentes souben que o que me pasaba a min era algo que tamén lle pasaba a máis xente, que non estaba mal e que ademais tiña unha palabra e que eu, por exemplo, podía tratarme en masculino ou se quería ou podía tratarme en neutro, que a pesar de que toda a vida me levaban dicindo que era unha muller, que tiña que empregar o pronome feminino que tiña que ser dun xeito, iso non era así. Entón, o que ocorreu foi, xa que falábamos de identidade, que é a obra de teatro que saquei aí pouco con Galaxia, cando tiña, foi no verán de 2017, tiña eu 14 anos, saindo do armario, Como persoa trans, eh o meu entorno tampouco tiña eses referentes. Tampouco sabía o que era isto, moitas veces cando se falaba de xente trans, agora non tanto mas, aínda algunhas veces parece que se relaciona algo negativo, a ambientes, por exemplo, de prostitución, porque é certo que hai unha elevada taxa de desemprego, sobre todo nas mulleres trans que as leva a prostitución, mas non é o completo da nosa realidade. Entón, no meu entorno, cando eu saí do armario, a xente non tiña moitos referentes e non sabía como reaccionar. E custoulles moito aceptar que eu era unha persoa trans, eu estaba nun momento que xa estaba sufrindo bullying no colexio e que o meu entorno non acabase de aceptarme, doeu-me moito. Entón, aproveitei para escrever esta obra de teatro, un pouco contando as experiencias que lle pasan a moitas persoas trans e a discriminación que sofrimos, tamén por construir un pouco ese referente que eu non tivera na literatura, porque a mín a literatura e concretamente o teatro eran dúas cousas, para min, dous mundos onde topar referentes e dous mundos moi importantes. Claro, ao final, eh, no teu caso foi a literatura porque, digamos, era iso que comentabas antes, que era o, o lugar onde ti estabas máis cómode, e eh, digamos, algo moi habitual na túa vida. Entón, que eh, haxa unha falta de referentes aí, realmente sí que é algo que, que doe moito. E chamame atención o, o que diste de poñer palabras, porque eu creo que é algo que, que nos pasa a moitísimas persoas, que notamos algo, pero como ninguén o explicou antes, e realmente eh, pasamos por experiencias que son moi habituais nas persoas, pero como non limos sobre iso, ou non o vimos, ou non coñecemos a persoas que pasaran polo mesmo, non sabemos nin como explicalo, nin quizáis tampouco como explicalo a outras persoas para que poidan entendernos. Completamente. é eh, que ademais, moitas veces non é iso, senón que se explica mal tamén o que son, por exemplo, o que é ser trans ou o que é ser unha persoa lésbica ou o que é ser eh, certas realidades que nos pillan un pouco máis lonxe porque está fora do que se nos ensina. Eu sempre lembro que eu, cando era crianza, ia á piscina. E un día nos vestiarios da piscina escoitei como alguén falaba dunha nova, dunha rapaza trans que pois estaba nun instituto privado, creo que era, entón obrigabanlles a levar o uniforme. Eu tamén no meu instituto tiña que, bueno, no meu, na miña escola, neste caso, tiña que levar o uniforme, e a min obrigabanme a levar saia, porque era o que se esperaba de mín. lembro que a esta rapaza trans permitíranlle levar saia, no canto de levar o pantalón. Eu lembro, naquel momento, pensar, jo, é que oxalá poder ser un rapaz trans para que a xente para ser un neno e para que pudese levar pantalón e pudese estar cos nenos e pudese puidese ser lide como un neno que isto tamén parece un pouco estereotipo polo de levar saia ou levar pantalón eu sou unha persoa que se axusta bastante nalgúns pontos o estereotipo feminino e iso non quita que deixe de ser trans ou que se xa máis trans ou menos o que pasa é que para min era ese, esa identificación con non ser diso que me asignara. Claro, é que moitas veces cando se explica o que ti acabas de explicar eh, parece que que hai como isto de ah, claro, que estamos perpetuando os estereotipos cando realmente o que distía hai que ler máis alá e non significa son trans porque quería levar pantalón senón son trans porque quería ser lido así e quería identificarme con iso. Si, sí, eu con isto sempre ponho un exemplo porque, bueno, eu agora con identidade o libro que saquei estou indo polos institutos a presentalo e aproveito non só para presentar o meu libro senón para falar un pouco da diversidade para ter un pouco ese referente que non tiven cando eu era crianza e que alguén lle fale de algo que lle pode axudar entón, moitas veces eh, cando te topas frente a crianzas ou xente que non é tan crianza mas que é a primeira vez que escoita falar disto é un pouco difícil explicar estas realidades porque estamos acostumades a explicálas dun xeito moi complexo, moi elaborado entón eu sempre prego un pequeno xogo que penso que é moi, útil, moi útil de feito alguna vez, xente que escuite isto xa o saberá porque xa viron o programa de Balea Vermella, que se Yo non seguides <laughs> a... Gusta me escoitalo, así que... <laughs> Eu aproveito tamén para facer promo aquí de Balea Vermella. Son unha xente maravillosa que teñen un canal de Twitch sobre ciencia, que tamén estivo Laura ali, <laughs> que que ver tanto o seu programa como o meu de despatoloxizazón de trans. Este exemplo, para entendelo, é que a maior, a maior parte de xente sabemos si escribimos coman dereita ou coman esquerda eu, por exemplo, sei que son diestro. E sei que son diestro porque me sinto máis cómodo escribindo con a dereita. Mas se chega alguén agora aquí e me di, non, ti non escribes con a dereita, ti non és diestro. e me pide que explique por que son diestro. Eu non sei dar unha serie de motivos, unha serie de razóns que me levaron a ser diestro ou explicálo de algún xeito elaborado. Simplemente sei que escribo coa bandereita, son diestro e me sinto máis cómodo así. Mas tampouco sei dar unha argumentación teórica. A identidade de xénero é o mesmo. Por moito que unha persoa che veña a preguntar por que ti és unha muller, por que eu son unha persoa non binaria, por que eh, ti és un home, por que ti... Non, non podes explicálo, é algo que sabes. Despois sí que se pode falar do xénero como algo máis complexo, como unha estrutura de poder, uns moldes en que intentan clasificarnos, mas para entender o que é identidade de xénero eh, o que son as persoas trans, eu penso que é moi útil pensalo así. Sí, é que moitas veces cando se intenta explicar e se intenta pois, que se entenda todo isto, parece que pois pues, que hai que tirar máis cara a filosofía ou cara a teoría, cando realmente eh, iso está moi ben e moi necesario, pero para o que a rúa e as persoas coas que convives non hai necesidade de complicarlo tanto, igual que podemos entender pois o que é unha gripe ou un catarro sen estudar medicina completamente e ademais é que dentro disto de explicarlo ou de falar en termos filosóficos ou sociolóxicos tamén se está dando moito esta idea de que as persoas trans somos un objeto de debate, algo que se pode debater. Cando en realidade, para respetar unha realidade non tens porque comprendela a nivel profundo, nin sequera comprendela totalmente. Eu podo non comprender a unha persoa, mas eu estou no deber de respetala, a non ser que vaya en contra dos meus dereitos ou en contra de algo que para min é moi importante pero que as persoas trans non estamos indo en contra máis que dos propios estereotipos de xénero e da propia concepción do xénero como dous moldes moi fixos que, ao final, é unha concepción que fai dano a moita xente. Sí, xustamente, creo que... que eu vin no teu Twitter, ou igual non, pero... <laughs> creo que sí, eh... que era unha comparación dos xéneros coas notas musicais completamente. Iso eh eu dinlle RT, pero non non no tuitei eu. Eu flipei cando explicaba unha rapaza, eh bueno, non sei se era unha era unha persoa eh que aquí non asumimos o xénero de ninguén. <laughs> unha persoa que eu flipei de feito mo xeños parabéns por Twitter. Pois citámola no Twitter para que citámolle no tweet para que eh non apropiarnos a súa explicación. Entón, moi ben como eh, o xénero, en verdade, é un constructo social. E cando falamos de que o xénero é un constructo social, non é exactamente que queramos dicir que non existe, senón que é o xeito que temos de entender as persoas. Por exemplo, nunha escala musical, nós temos moitos sons. Que pasa? Que aquí, en Occidente, Dividimos os sons de tal xeito que temos unha escala cun sons delimitados, onde empeza do, o do, onde acaba o re, onde... E ao final, iso non é algo que este xa marcado naturalmente, senón que é un xeito que nos temos de interpretar os sons e de subdividilos. Mas hai moitas cousas que están no medio, que non podemos clasificar, ou que son un pouco diferentes e non entran niso, o xénero é algo semellante existen infinitude de persoas no mundo. Nos tentámonos clasificar. Esa clasificación non é completamente real. É unha clasificación que establecemos, pois, neste caso, para organizarnos como sociedade, eh, tamén esa propia clasificación pois conleva unha serie de opresións, como son o machismo, mas non é algo que sexa completamente real, non é unha realidade biolóxica, por exemplo, como se argumenta moitas veces. Claro, é que ao final non deixa de ser todo un continuo e hai que decidir onde pos a liña. Pero esa liña realmente como tal, como tal non existe, simplemente pois decidimos poñela aí como poderíamos poñela noutra parte ou non poñela. Em, eu quería preguntarte cando decidiches eh, como facer pública a túa transición eh, e facer, digamos, un activismo máis público sobre isto e eh, tamén sobre a linguaxe inclusiva que é un tema moi habitual. Buf, pois a verdade é que non te sabería dicer porque eu tive en como varias etapas. Eu, antes de sair do armario, co, co meu entorno e falar disto máis publicamente, xa facía activismo en contas anónimas ou incluso, isto non é tanto activismo, mas sí que me formaba en grupos de xente LGBT, en grupos de debate de xente LGBT, de pasarnos PDFs con lecturas e así. Entón, non hai un momento en que diga comecei a facer activismo a partir de aquí, e xa desde o momento en que saíndo ao armario tentei como visibilizar un pouco isto porque a mí, eu a verdade tive bastante sorte na miña educación porque tive unha educación bastante aberta eh, en que se me ensinou sempre a loitar polo que eu cría por exemplo, eu lembro e eh, teña fotos de crianza de con poquísimos anos indo ás manifestacións aquí de pola defensa da ría a asociación pola defensa da ría é unha asociación que hai en Pontevedra loita para que la fábrica que hay aquí que está contaminando nuestra ría y e que está hinchando los montes de eucaliptos marche. Eu tengo conciencia ya desde crianza de protestar por eso, e de ir a actos donde se cuestionaba todo un poco, actos de asociaciones culturales, de las bibliotecas o que hablábamos antes. Entonces, para mí, eso de loitar por lo que eu pienso, sí si que algo que... non hai un antes e un despois, senón que algo que me ensinaron. E tamén é certo que cando empecé o canal de YouTube, e tamén un pouco antes, por esa época, eh, separei-me un pouco do que era o activismo, porque ás veces cansa moito, eh, sobre todo estar luitando sempre polos mesmos temas, e non ver apoio, ou moitas veces, por exemplo, eu tiña un canal de literatura en YouTube, eu non estaba tampouco moi visiblemente como persoa trans nas redes a través das contas relacionadas con ese canal ou a través do propio canal por ese medo de se saben que son unha persoa trans continuarei a recibir tanto apoio entón agora sí que é certo que volvín bastante ao ativismo despois de publicar identidade e tamén despois de publicar outro libro os 19 poemas para un virus 19 que ao final cuestionan moito todo isto das categorías eh, dos límites que marcamos. Eh, non sei, a verdade é que foi algo bastante continuo, pero tamén houve momentos en que como que me tiven que esconder máis por un pouco de autocensura e tamén por moitas veces censura do resto, como cando estaba no anterior colexio, que sí que sufría bullying por falar destas cousas. Claro, que un, é un tema moi complicado e ademais... Eh, xa non está solo Eh, como digamos a túa de fronte ao activismo porque sí que moitas veces eh, como que estás mmm, participando unha forma máis activa digamos pero outras veces realmente non te esforzas para seguir loitando que dicías sobre os mesmos temas unha e outra vez e a tu parte sempre con a mesma resistencia e eh, e que ao final que que non estar falando todo o día do mesmo tema acaba cansando por moito que te guste eh, e eh, sobre todo iso se non tes ningún apoio e eh, eh, logo ademais eh, hai que engadir o, o tema que falábamos outro día de de que cando chega pois o mes do orgullo ou no meu caso 8M parece que eh, visibilizase moito e eh, e logo o resto dos meses pois non existe. Realmente tamén é unha sensación de frustración porque aí no activismo tamén entran contradiccións de quero participar porque quero que se visibilice, pero este non é o xeito do que a mí me gustaría. E, e ter esas loitas dentro constantemente e o que dicías, autocensura e a censura tamén influen moito. E tamén os debates cíclicos, que supoño que a ti tamén che pasará, pero, por exemplo, eu quero falar sobre, digamos por caso, a lei trans, e sempre ven alguén a sacar o tema de ai, pero é que se eu non quero acostarme cunha persoa trans, son unha persoa transfoba ou non. Agora mesmo, por exemplo, eh, a mí pasou moi moitas veces de estar falando de dun tema e eh, que me sacasen iso. Eu, personalmente, agora mesmo, xa paso dese debate. Porque é un debate cíclico que aparece nas redes cada mes, cada dous meses, e que parece que as persoas trans só importamos en canto influímos na vida de persoas máis normativas. Claro, en plan, eh, segundo o teu discurso, como vou ser percibida eu eh, se digo ou se fago tal cousa? Claro, e que é iso, e tamén moitas veces se nos forza a falar sobre o mesmo constantemente, como ata que non digas o que eu quero, non vou parar de facer xas non preguntas. Sí, que é que realmente iso, que parece que non avanzas, que moitas veces queres falar de temas que poden resultar moito máis interesantes, pero como hai estes temas cíclicos que volven unha e outra vez, parece que segues estancada eh, no mesmo activismo de sempre. Completamente. É sobre o da linguaxe non binaria que antes non falamos. Sí. Que é un tema importante que se nos quedan atrás. É normal, temos moito de que falar aquí. É, pois sobre o da linguaxe non binaria, a verdade é que eu penso que é unha ferramenta super útil todo isto do pronome neutro, porque moitas veces, cando facemos o plural, sempre estamos recorrendo masculino, mas isto históricamente é por esta invisibilización das identidades que non son normativas, e máis concretamente das mulleres, moitas veces, de que as mulleres, eh, as persoas que empregan outros pronomes, teñen que sentirse incluídes no masculino, mas, por exemplo, se chegas a un sitio e dis hola a todas, en feminino, xa estás creando un conflito aí e hai moita xente que non se di que non se ten por que sentir identificada. Entón, eu penso que mudando o xeito en que nos en que facemos os xenéricos no canto do masculino, pois en neutro ou en feminino, xa estamos cuestionando todo o que é o sistema de xénero, aínda que sexa dun xeito moi sutil ou moi leve, e que isto enfada moita xente, xa o estamos vendo, porque estamos poñendo un pouco en dúbida estes piares da nosa sociedade, por así dicilo, porque ao fin e ao cabo o xénero tamén é un dos piares da nosa sociedade eu antes eh, tentaba facer moito os os plurais en feminino, mas agora sí si que os fago en neutro. Eh, o neutro tamén é unha ferramenta que axuda que as persoas que non se senten completamente identificadas nin con masculino nin con feminino a pois ter outros xeitos de falar, por exemplo, en galego temos o sistema ELU, o pronome neutro ELU, e as terminazóns en E, Así, dunha persoa que emprega o pronome neutro, podemos dicir que el U está cómodo. Eu, no momento en que por redes digo que, bueno, últimamente non tanto, porque sí que é certo que hai moito apoio pola parte das redes en que estou, mas noutros momentos sí que houve máis odio porque estaba o meu conteúdo chegou a contextos eh, máis desinformados ou con menos interese por informarse, sobre todo eu no momento en que emprego neutro, ben sexa para falar de min, ben sexa para falar dunha colectividade, xa estou moitas veces recibindo ataques, recibindo insultos, e iso é unha proba do poder que ten para que a xente se cuestione cousas e para mudar en certo xeito, aínda que non é algo super grande, as cousas, porque cando cando un xesto, unha acción, muda algo, incomoda a xente normalmente. E sobre todo cando muda algo que é opresivo ou que fai que algunha xente estexa en situación de inferioridade. Entón, iso, eu penso que é unha ferramenta moi útil e tamén está despois o debate de, vale, pero é que eu non quero falar en linguaxe non binaria, eu non quero referirme ao público dicindo elus. Vale, o final isto é unha proposta. Eh, Empleará quien queira. Mas también es cierto que no podemos excusarnos ni esto para tratar en eh, un pronombre que no quieren a aquellas personas que emplean simplemente o neutro. Yo, por ejemplo, empleo tanto o neutro elu como o masculino EL, el, en reintegrado en algunas zonas de Galicia. Eh, a mí no me importa que me traten en masculino, más tenemos que ser conscientes que hay gente que emplea o neutro, e son igual de válides que cualquiera de nosotros. Xusto, é que dicías que era un cambio moi sutil, pero eu creo que a linguaxe ten a, a capacidade e o poder que precisamente facendo esos es cambios sutis e eh, iniciar conversas como, como a que acabas de, dicir de ti, ou simplemente eh, que se chegue alguén e te diga ah, e eh, por que empregas o pronome lu? é unha forma de, de iniciar unha conversa eh, quizáis de facer ese clic que moitas veces necesitamos. Claro, completamente. É que, ao final, se a nosa linguaxe ten o xénero masculino e o xénero feminino de xeito tradicional, é o noso xeito de ver o mundo. É porque para o noso mundo sempre está dividido entre masculino e feminino. No momento en que poñemos unha categoría que sai de todo iso, xa Va a hacer aparecer nuevas conversas, e va a hacer que la gente se cuestione todo el jeito que tiene de ver un mundo. Claro. Eh, sobre todo esto es sobre el tema de cómo hacer más activismo público sobre las personas trans. Yo eh, quería preguntarte si crees que esta decisión tuvo más. Mais... beneficios ou máis contras, ainda que xa o contaxes un pouco, pero um, quería preguntarcho sobre todo porque cando falei con Eric tamén yo preguntei e el unha das cousas que comentaba é que para el moitos dos beneficios viñan polo tema do cispassing e, e claro, ti comentabas antes que tiñas algunhas características que te facían ser líder como muller e noutros casos quizáis máis como home eh, como persoa non binaria interésame moito ese tema da eso, de se tivo máis beneficios ou máis contras a ver, pois bueno, eu sou unha persoa non binaria tamén presente que non escoites, <laughs> eh, que isto quere dizer que non me identifico completamente co que ser home ou co que ser moller si que é certo que hai multitude de persoas non binarias e cada quen o vive dun xeito. Eu, por exemplo, eh, sempre digo que dentro do que é ser unha persoa non binaria sí que me chego máis o que é ser un home. A min non me importa que me lean como home ou que se dirixan a min en masculino ou que me digan que son un rapaz, por exemplo. Non é algo que me cause incomodidade ou que me resulte un problema. De feito, eu cando saín do armario saín como home trans. Foi o meu primeiro paso porque eu sempre explico un pouco que a miña identidade se construe un pouco e, en torno a saber que eu non son unha muller. A min, por exemplo, en canto a isto do cispassing, de que a xente pense que é unha persoa cis pola túa apariencia, eh, sí si que é certo que me fai bastante dano cando a xente me lee como muller. Últimamente, con todo isto da pandemia, eu penso que me afectou moito, eu agora mesmo teño o pelo longo e teño pois, trazos que son máis facilmente lidos como femininos. Entón, eu isto seguramente hai un ano, dous anos, non sería capaz de presentarme así con esta apariencia. Si sí que é certo que con isto da pandemia e de non sair case de casa e relacionarme nos mesmos ambientes, a xente xa sabe que eu non son unha muller, que son unha persoa non binaria que emprego tanto pronomes masculinos como neutros. Entón, estáme a permitir eh, pois, xogar un pouco, experimentar con outros xeitos de presentarme. Sí que é certo que a mí me fai moito dano cando me len como unha muller, porque non é algo que me represente para nada, e que agora que se está abrindo un pouco máis isto da pandemia, que me estou empezando a relacionar con xente que non me coñece, sí que me fai máis dano. Mas, ao fin e ao cabo, todo isto é outro xeito de clasificarnos constantemente nun molde ou noutro. Para min, non habería tanto problema, como dixen antes, en que me lesen como un home, pero sí que entendo que hai moita xente non binaria que para elus isto é un completo sufrimento e coñezo casos, porque non queren ser lides como mulleres, non queren ser lides como home, de ningún dos xeitos. Entón, outra vez volvemos a que a linguaxe, os referentes, as ficcións, todo nos ensinan na sociedade de Occidente, noutras sociedades hai outro tipo de modelos, máis a caracterizar todo e a ler todo como home ou como muller, como masculino ou como feminino. Entón, o fin e o cabo isto acaba excluindo a moita xente e facéndolle sentir moi mal. Claro, é que mm, isto de, de poñer límites eh, en todo o que o xénero non só so afecta as persoas, senón en todo o demais. Eh, pois, o máis habitual que se di, pois, na roupa, eh, pero tamén en cousas que quizáis son como máis ridículas, como, por exemplo, as colonias ou os olores, ou mesmo xéneros musicais. Eh, claro, Obviamente... realmente... Había un estudo, que agora non sei se poderei conseguir propasarcho, mas era un estudo lingüístico en que en idiomas que teñen o xénero moi marcado, como pode ser o galego, que cada vez que falas de cousa, pois pues, dís, por exemplo, a mesa ou o libro, perguntabanlle a xente que dixese características sobre eses objetos que nomeaban. Nas linguas en que, por exemplo coitelo era feminino, dicían cousas como elegante, eh, sutil, agora non sei, non sei exactamente porque é un estudo que len hai moito tempo, mas cando dicían en linguas en que ese mesmo xeto estaba co xénero masculino na propia linguaxe, aparecían outro tipo de adxetivos como forte, duro, potente, é algo que non nos decatamos nin nos de ata onde nos afecta e a todo o mundo, por moi de construíde que estexas, sempre acaba afectando che dun xeito ou do outro E de feito, tamén quero aproveitar para facer aquí outro pouco de público, facer outra recomendación. María Rey Móndez acaba de sacar un libro hai pouco que se chama Cobiza, non sei se liche. Non teño pendente. Deberías. <laughs> sí. Que fala entre outras moitas cousas, porque é un libro de distopía, sobre o difícil non, o absurdo que é a categoría do xénero, e exemplifica o perfectamente creando uns seres que se chaman os seres completos, que son seres que provenen de plantas, que basicamente son plantas. Eh, eses seres reflexionan sobre o que é a categoría de xénero e sobre como non entenden o que significa o xénero na sociedade humana, porque son plantas, non teñen todo ese contexto social en que nos nos criamos. Uh -huh. Entón, pareceme unha reflexión superpotente que te axuda moito a comprender como realmente esta clasificación de xénero non ten tanto sentido. Sí, é que eh, sobre COVID salen eh, moitísimas críticas boas e eh, eh, sobre todo que a distopía é un xénero que a min gusta moito eh, todo o que escribe María Raimonde tamén me gusta moito, así que eh, está máis que pendente, pero nunca consigo atopar un oco paralelo. Pero, pero sí, son reflexións moi interesantes e ao final non deixa de ser o, o mesmo que comentabas antes de incluir referentes e conversas en ámbitos onde non se vían. Claro, Porque también, eh, esto creo que está muy relacionado con que comentabas la pandemia, de mm, relacionarte eso con personas que ya sabían que, que tú utilizabas pronomes neutros, porque mm, eh, muchas veces parece que... A ver cómo explico. <laughs> que cuando hablamos eh, de un tema, pues como puede ser o feminismo, un... A ver, <laughs> como bueno, que... pensas, aproveito para aclarar que eu isto de empregar o pronome neutro non o levo facendo tanto tempo, si que foi despois do, do confinamento onde empecei a ler máis sobre isto e a sentirme máis identificada con isto que era o género non binario, o pronome neutro Eu antes empregaba só o masculino, de feito agora, despois da pandemia, xa estou a explicar a xente Sobre todo fue un proceso que puse muy por redes, porque es como más cómodo, no canto de contarle a cualquiera persona. Así que veis yo como un nuevo entorno, como es más cómodo tratarme como masculino, muy poca gente tenta realmente eh, empregar formas novas, como yo, pero no me neutro él. El... Eso está. Claro. Ahora no, conto, que pío, tiene mucho sí. que ver con eso, o que estaba intentando decir. <laughs> eh como que hay discursos que ya están muy calados en ciertos ámbitos, entonces eh, como que es muy habitual tener esas conversas, como espacios burbuja, ¿no? E una vez que sabes, atopaste que realmente no están tan calados en la sociedad como tú pensabas porque estabas como más acostumbrada a explicarlo en ambientes donde ya estaban normalizados esos discursos. Completamente. Esto ocurre muchas veces en las redes sociales. porque os propios algoritmos, as redes sociais están deseñados para mostrarte contra para mostrarche conteúdo que, do que ti podas gostar, eh, do co que podas estar de acordo. E moitas veces o teu conteúdo pois acaba eh, entrando neste ciclo de sair recomendado para xente que é da mesma corda ideolóxica, que ten os mesmos pensamentos ou que difire ben pouco. Entón, temos que ter cuidado moitas veces con facer este activismo simplemente por redes e pensar que o mundo está super evolucionado. Que é certo que evolucionamos en moitas cousas e vese na rúa, vese nos xornais, mas que resta moitísimo por facer e que por desgraza o odio está aí e que cada vez parece que está vendo tanto como unha auxe de xente que se informa sobre o tema, unha auxe de xente que non se informa nen quere informarse. Claro, é que a min pásame moito eh, e xa non son en redes sociais, senón eh, nos meus círculos máis achegados, digamos, eh, eu estou relacionada con persoas que mais ou menos eh, teñen os mesmos valores que a min eh, e as mesmas ideas. Entón, moitas veces, cando me relaciono cunha persoa nova, moitas veces quedo parva con <laughs> cousas que para min xa, xa eran como super normais. Xa, completamente. E realmente é un perigo, porque podes chegar a pensar que eh, xa está e que non hai que loitar máis por iso, Eh, quedarte como nunha zona máis cómoda sen ter en conta que moitas persoas non están nesa zona cómoda na que estás ti Si, sí, ainda que tamén é certo que a min me correu un pouco o contrario este ano eh, no que falaba antes de ir a dar charlas polos institutos que eu a verdade tiña moito medo ao principio non falei moito, mas tábame medo porque eu fago dun xeito que é expoñerme moito, que é eh, poñer un vídeo, deixar que a xente fale sobre o vídeo, explicar xe algunhas cousas, e despois pasar uns papeliños así, cadrados pequeniños, para que todo o mundo escreva en anónimo algo, que iso, ao final, pois saca o mellor e o peor da xente. Sí. Eu tiña moito medo de topar moita intolerancia, moitas preguntas que fosen de odio, e a verdade é que tamén é certo que houve aí só unha hora a falarles, mas polo que estou vendo, hai moita concienciación, hai moita xente nos centros que fala sobre isto. Tamén é certo que volvemos a entrar un pouco, un pouco no bucle de estar nas mesmas burbullas, porque se un centro acepta a miña actividade porque vai ali un centro que a priori xa se informa un pouco sobre estas cuestións ou ten profesorado un pouco concienciado. Mas aínda así, eu penso que con respecto a cando eu estudaba eses mesmos niveis, que foi aí só uns anos, que teño 18 ao final, eh, avanzouse moitísimo. Porque xa digo, antes eu non sabía o que era unha persoa trans. Agora vou a calquera centro eh, a maior parte da xente xa sabe o que é, xa sabe moitas veces definilo. Se cadra non do xeito máis correcto, mas polo menos teñen consciencia de que iso existe. Sí, que, que no deja de ser un avance. Non... o que decíamos antes, no hay que saber explicarlo todo de forma muy teórica, sino simplemente saber que existe, eh, saber respetarlo, eh, entender digamos quizás esas cosas más básicas, que por lo menos para dejar ahí... Eh, esa semente eh, que más adelante, pues, las personas que lo precisen o que les interese, pues, que tengan de dónde comenzar a, a tirar dofío. Sí. Eh, ya por último, o último que, bueno, <laughs> último que te quería preguntar eh, era sobre tu relación con la menstruación. Eh, como afecta a socialización que, que facemos da menstruación na relación que ti tes? Eh, pois eu mirando o programa con Eric, si sí que Eric falaba, bueno, e de velos, escoitalos, se non escoitastes ainda Mais que... Mas... <laughs> eu sou a persoa do promo. Ainda non falei de Yoga Mil, que teño que falar de Yoga Mil en todos os sitios os que vou. Yoga Mil Arroba a en galego é unha persoa xenial que ás veces pon tweets de chistes moi malos, mas que se lle quere moitísimo porque fala sobre o galego e difunde o galego e moitas outras cousas e podedes ver o seu vídeo con aproveita. Recuncho Gamer o seu vídeo con Recuncho Gamer falando de Sonic, que é moi interesante e que ademais aproveita que fala do galego para introducir as conversas das que falábamos antes. Sí. Que non só é quedarse na lingua, senón é eh, ir máis aló. Claro, e fala de cousas como a lingua non binaria, que está xeneal que unha conta visibilice iso, sobre todo unha conta dun consultorio lingüístico. Eh, bueno, o que estaba contando? <laughs> Perdón por este momento de publicidade. Eu cando vim a conversa con Eric, para tamén reflexionar un pouco sobre que non todas as experiencias trans son iguais. Eh, Eric falaba un pouco, se non me equivoco, porque tamén a escritei hai tempo, de que el, cando tivo a súa primeira menstruación, non se sentía identificado con iso. Era como algo extraño para el. Pero a mí, a miña primeira menstruación, sí que era algo que eu non esperaba, mas foi algo que, da algún xeito, me calmou un pouco, en la que non me gustase per nada e non me sentise nada identificada con iso, porque e que tamén cando tento poñer en palabras isto é difícil de explicar. Mas era como que eu sabía que era diferente do resto das rapazas, no xeito en que non me sentía identificada con iso, aínda que si tiña comportamentos asociados ás rapazas, como a miña cor favorita era o rosa, a maior parte das miñas amizades eran rapazas, mas eu dentro de min Sabía que non me identificaba con iso, sabía que non me gustaba o meu nome e tiña ese medo de que descubrisen que era diferente. Entón, para mí ese momento de que de súbito a miña primeira mestrazón, foi un momento difícil porque a mí non me gustaba iso, mas tamén foi un momento de, "Jo, pois mira, son como o resto das rapazas, non era, non teño que ter tanto medo". Agora hoxendía si que eu continuo a ter a mestrazón porque penso que é algo importante de falar, que non só as mulleres menstruan, eh, porque moita xente toma, por exemplo, testosterona, as hormonas eh, que toman moitos homens trans, e eh, que iso acaba por cortar xa regra eh, ao cabo duns meses. Bueno, seguro que Eric sabe máis disto, porque eu como non o tomo, <laughs> tampouco sei tanto. Entón, si sí que continuo a ter esa menstruación, pero a mí é unha relación un pouco conflictiva, porque eu como meu corpo si que son isto que se chama disforia de xénero, que bueno, é un termo patologizante, mas que a xente trans nos reapropiamos del para falar un pouco ese rexeitamento do noso corpo, porque a sociedade nos impón sempre que non é o corpo que deberíamos de ter, que en verdade é un corpo completamente válido. Pero a min, por exemplo, causa me malestar, cousas como ter a menstruazón, non tanto iso, mas si cousas como ter peitos, De feito, agora estou intentando conseguir eh, facer má mastectomía pola Seguridade Social. Eh, si sí que penso que isto ben tamén moi afectado polo feito de que son unha persoa non binaria, pero que me achego máis o que é ser un home. Porque a min, desde crianza, me ensinaron que isto non era algo de homes. E me ensinaron que tamén moitas veces desde persoas trans menos formadas Que o normal é odiar o teu corpo ou que non che guste iso, cando hai moitas persoas trans, que non teñen ningún problema co seu corpo. Claro, é que eh, aí entra a parte da, da socialización, que quizáis se dende crianzas estivésemos expostas a... Pois, pues, o que comentábamos, referentes de que a menstruación non é só so de mulleres ou que non tes porque odiar o teu corpo quizáis esa relación eh, tería sido diferente. Claro, eh, eu non teño ningunha porcentaxe para falar do que estou a falar agora, é simplemente experiencia personal, entón se cadra me estou a equivocar, non é moi científico isto. <laughs> Mas sí que é certo que eu vexo sobre todo en que por redes eh, a xente que se visibilizaba públicamente como trans antes era moi típico ter o canal de pois subo o meu proceso coas hormonas. Este mes teñe este cambio, este mes teñe este cambio. Todo como moi normativo. E eh, era do único do que falaba moitas veces. Agora cada vez vemos máis xente trans que se visibiliza en non se hormona ou di que non se quere operar. E que eu penso que un pouco por esta falta de referentes que había, eh, por estes referentes que estamos gañando agora. Eu lembro que ao principio, sí que me quería hormonar, porque era o que vía sempre, eh, pensaba que non había outro xeito de ser trans, e eh, que se non me gustaba o meu corpo era o único que podía facer. Mas con referentes como, por exemplo, un rapaz que é o meu amigo e que eu, a verdade, admiro moitísimo, que se chama Hugo de Vargas, en Instagram, que é poeta e así, eh, empecé a ver que había xente trans que, por exemplo, él non se operou os peitos, E sempre fala de que él non nos operou porque él, cando o medre, quere ser pai. E para min, a idea dunha persoa trans, dun home trans, que non quería quitar os peitos e que ademais quería ter unha filla, Fue algo como súper rompedor. Y e a partir de ahí empecé a conocer gente que se visibilizaba y e que decía: Pues no preciso esto. En un momento eh, no me hormonéis cuando salí del armario, porque a mi familia tenía bastante miedo porque las hormonas es algo que está muy poco estudiado y e que tiene muchos efectos secundarios, estos que no se fala y e que pueden ser perjudiciales para tu organismo. Y e ahora, a verdad, é que non lles agradezo que me tivesen proibido hormonarme, porque hai moita xente que o precisa, mas sí que agradezo ter tido ese tempo, para pensarlo ese tempo, para descubrir que había outras posibilidades. Claro, que moitas veces parece como que unha vez que, que saes do armario, pois xa tes que ter un, como un plan estable, establecido do que vas facer. Eh, hai como uns pasos que tens que dar sí ou sí e un guión que tens que seguir. Sí, eh, moitas veces ese guión ben imposto, porque eu cando cheguei e eh, contei a miña pediatra que era unha persoa trans coa miña familia diante porque bueno, pois precisábamos ir a un psicólogo, precisábamos facer unhas cousas, o primeiro que fixo foi, bueno, cando che ven ben a cita con endocrino? Sen preguntarme nin nada foi como mecánico, porque é a única concepción que temos da persoa trans, persoa que odia o seu corpo, que quere cambiálo, que quere ser unha persoa normativa e eh, axustarse aos estereotipos, que penso que isto está cambiando nos últimos tempos. Eh, está genial que cada vez se visibilice máis que este acompañamento médico ten que ser iso, un acompañamento, non unha imposición. E que hai xente que o precisa e que tamén é válida. Eh, oye, non estou a dizer que hormonarse sexa necesariamente malo, nin que a xente que se hormona pois sexa peor ou sexa mellor. Non, é un tipo de vivencia trans. Temos tamén que visibilizar que non é a única. Claro, é que con isto eu atopo moitas semellanzas coa pílula anticonceptiva, porque ao final tamén non deixan de ser hormonas. E, e sí que atopas a moitísimas persoas que a criminalizan porque son hormonas e eh, os efectos secundarios e eh, o que fan ademais é criminalizar as persoas que deciden tomalo como unha opción É dicir, non, non falando tanto as, das persoas que, que o toman como medicamento, senón persoas que as utilizan como método anticonceptivo porque é o que prefiren, eh, para elas pois ten un maior beneficio que que os riscos que ten Eh, o que diste que o problema non é as hormonas ou a pílula en si, sí, senón o uso que damos delas, non pode ser que que xa a única opción que esa pois esa imposición que que che fan dende as consultas. Completamente, é que explicáches genial. <laughs> é que realmente con, con este tipo de cousas sí que atopo moitas similitudes porque tamén eh, a pílula pois é algo que moi habitual en plan, ah, pois teño este problema con menstruación, toma pílula e eh, realmente non é así é eh, un medicamento é moi útil pero para os seus usos non para darlo por sistema claro, eu penso tamén que en certo punto hai moita similitude porque o que non é o completamente normativo parece que tanto na medicina como en moitas outras ciencias simplemente se fan as cousas para xente normativa e dentro de normativo entendemos xente de clase alta, homens, brancos, cis, heteros. Entón, moitas veces, cando topamos calquera tipo de disidencia, como que está menos investigado e como que tamén a xente coñece só un xeito de vivir esa realidade que é o xeito máis próximo o que entenden por, por normativo. Porque parece que cando te saes dunha clasificación só te podes sair dunha e despois a chegarte o máximo posible o normativo. Claro, eh, pois o que comentábamos antes do FISPASIN, vale, non te identificas como a muller, pero entonces tes que ser un home super normativo e eh, o que comentabas dos vídeos que eu os via moitas veces eh, sempre era comentando oh, pois agora teño barba eh, agora eh, pois teño máis músculo ou agora non sei que e sempre eran cousas moi moi estereotípicas Sí, a ver, que ese tipo de vídeos tamén son necesarios sí, Por exemplo, por eu, eu gosto moito dos que fai Eric eh, Un rapaz tranquilo Un rapaz tranquilo, no, YouTube Que, ao final, Y e otra parte de las vivencias trans. Mas también es cierto que muchas veces, desde muchos de esos canais, también porque fue lo único que les y e porque también no se toparon con otras realidades, ese esos cambios, cara o más estereotípicamente masculino, como una gran victoria en cualquiera cosa que no les cambiase, o pintaban como una derrota. Que personalmente o puedes vivir así. eh, é algo válido porque ao final vende esa imposición da que falábamos antes mas do momento en que estás a falar diso desde o momento en que estás a falar diso nun canal público estás a provocar que moita xente vexe as disidencias como algo malo, que ese cadra non o faz a propósito e esa mas, claro por exemplo, homens trans que facían vídeos queixándose Eh, que a mi cara es súper femenina, van a leer como mujer porque no me das aído a barba, porque en mi familia no tenían barba. Vale, es a tu experiencia, más también es que tener un poco de cuidado, porque una persona trans, un hombre trans que no se hormone, puede sentirse ferido por ese vídeo y también puedes crear esa idea de que a validez ven por la barba. Exactamente, que eh, obviamente puedes. Contarás tus vivencias, pero que tenga que haber una reflexión detrás eh, y que, como decíamos, está muy bien que existan esos vídeos porque eh, forman, um, pueden realmente eh, suponer una, una ayuda importante, pero no puede ser la única opción. Mm. y al final, pues creo que todo lo que vimos hablando en esta conversa que. está moi ben o que se está facendo eh, pero non pode ser o único non podemos sair dunha norma para volver a meternos noutra claro, e que tamén moitas veces isto é tamén para que non sexa só criticar e tamén autocrítica que é moi importante eu vexo comigo mesne. moitas veces falo directamente de que a humanidade se nos impoñen dous xéneros e temos que romper con esa imposición eu desde a meña perspectiva Estou a falar simplemente da realidade, pois neste caso eurobranca, da realidade occidental, porque hai outros lugares onde existen máis de dous xéneros. Sempre que non coñecemos unha realidade, acabamos metendo a pata, e por iso temos que estar constantemente educándonos. É normal meter a pata. Sí, exactamente. A mí pasaba me pasaba esto muchísimo con la copa menstrual, que igual parece que no tiene que ver, pero sí. <laughs> Porque cuando descubrí pues, pensaba que era una solución maravillosa todo esto. ¿Qué pasó? Después, hice eh, una campaña para llevar copas menstruales a mujeres que estaban en campamentos de refugiadas. ¿Qué pasa? No hay as condiciones de higiene necesarias para utilizarlas ni para esterilizarlas. Entonces, no es ideal. Luego, las mujeres con endometriosis, a mayoría no pueden llevarlas porque falla es muchísimo daño. Luego, a ver a personas que hizo yes cause disforia o que mm, no se sientan cómodas. Entonces, claro, era solución ideal para mí o para personas que igual estaban. Eh, na mesma situación pero non é o universal claro e, bueno, eu creo que non teño nada máis que, que preguntarte non sei se queres comentar algo máis que te quedara no tinteiro ou facer spam de algo máis para iso sempre estamos abertas de algo máis bueno, xa que non falei do, do outro libro que antes <laughs> sí, simplemente teño dous libros e <laughs> xa <laughs> está e xein no, oi eh? está ben, tamén, reivindicar un pouco <laughs> pois eu vou ademais a identidade que esta obra de teatro que estou fazendo actividades polo ce... polos centros e que fala da realidade trans autopubliquéi a finais do ano pasado un libro que é un libro de poemas mas non gosto de chamar o poemario porque vai precisamente diso de fuxir un pouco das clasificacións que se chama 19 poemas para un virus 19 E, se alguén quere conseguilo está disponible en 19poemas.gal ou podedes falarme polas miñas redes que vos lo podo facer chegar e xa vos digo é un pouco tentando fuxir destas clasificazóns e con queixas que eu tiven durante a pandemia e despois da pandemia principalmente, un pouco antes tamén con isto que estábamos falando, de que estamos constantemente aprendendo, educándonos, eu neste libro empreguei a linguaxe non binaria, foi un pouco o que me levou a coñecer o sistema ELU e a descubrir que eu tamén me sentía cómodo con ese pronome neutro, si que empreguei eh, o pronome neutro, mas neste caso empreguei ELI, que é unha opción que non se adapta tanto a nosa linguaxe polo, pola proximidade co masculino ou tamén porque en zonas de Portugal e de Brasil din Eli, no canto de El para o masculino. Entón, penso que tamén é un exemplo de como vamos aprendendo. Eu, por exemplo, agora se fago unha nova tizón e xa me quedan poucos exemplares na antiga, sí que vou cambiar iso, e vou empregar o pronome neutro Elu. Porque penso que a opción máis accesible é que pode chegar a facerse padrón nalgún momento, pode chegar a facerse norma. Efectivamente, pues eh, que de feito estoy pendiente de conseguirlo, porque desde que vi desde que tenía muchísimas ganas de leerlo también. qué guay. <laughs> gracias. Eh, pues nada más, muchísimas gracias por venir aquí, eh, sobre todo por hacer todo activismo que haces, que yo creo que muy necesario y eh, e que muy útil. Moitas gracias a ti por convidarme e por ter este espazo, que a verdade non coñezo moita outra xente que fale destas cousas en galego. É sempre esta Si no quieres perderte ninguna entrevista, suscríbete a Pingando Noteo Reproductor Habitual. Recuerda que también puedes seguirme en Instagram, arroba pingando-gal. Muchas gracias por llegar hasta aquí.